Dentro de este calendario, Acita destaca por ser una de las más complicadas para los pilotos, con tramos estreitos y rotos, que obligan a tener los ojos bien abiertos en todo momento. Por eso, entre otras cosas, mantén o máximo coeficiente posible. Son un total de 401 kilómetros, dos cales 98,7 son cronometrados. Estes divídense en 4 tramos que verán 2 pasadas cada un. O primeiro deles, o chamado Sondeos Galloso. O seguinte será o Memorial Laricas, homenaxe ao que fora piloto do Siroco Team. Pecharase o percorrido co tramo da Gallada e o de Talleres Breogán. O traxecto mixtura lugares coñecidos polos pilotos con outros novidosos nesta edición. O parque pechado e varias das saídas dos vehículos realizaranse como pasado ano no Centro Comercial Odeón, escenario da entrega de trofeos xa na madrugada do sábado ou domingo. Falar de favoritos é falar dun abano de nombres. Por suposto, os primeiros na xeral do Campeonato Galego, con Iván Ares á cabeza. Entre os 130 participantes, como non podía ser doutra maneira, moita presenza local. Casa metade son dos nosos, incluindo 29 do clube organizador, o Siroco. Precisamente eles foron os encargados de tratar coa Consellería de Medio Rural para que os problemas nados polo paso dos coches por determinadas zonas quedasen solucionados. Estes darán luz verde á celebración do rally. O que seguro que non falla é a afección. Como sempre nestes casos, pedir prudencia, que fagan caso ás indicacións de seguridade para que principia como festa, remate como festa. Calquera dúbida será ben explicada seguro na páxina oficial. www.rallyenarón.org, o libro de ruta, horarios e demais información de interese. Agárdase outra edición espectacular que comeza xa nunhas horas. E tamén este domingo as estradas de Ferrol acollerán un bon número de ciclistas que participarán na 6ª edición da ruta BTT a Ferrol Terra. Unha proba de máis de 40 kilómetros que ten preto de 190 inscritos que disfrutarán unha xornada matinal con mellor ciclismo e tamén cos mellores paisaxes do noso concello. Unha proba clásica organizada polo Clube Ciclista Ferrol. Os amantes do ciclismo na comarca continúan a ter citas coas que disfrutar. Unha vez pasado o Memorial García Leira, cun tono máis popular, turno tocalle agora a ruta BTT Ferrolterra, que está ás portas de celebrar a súa 6ª edición. O farán a mañá do domingo, dende ben cedo ata a hora de xantar. Ao longo destas datas, os interesados tiveron a opción de formalizar a súa inscripción na páxina web da entidade organizadora, o Clube Ciclista Ferrol, como informamos. O prazo xa está pechado, en este caso non se poderá apuntarse o mesmo domingo. En total, o fixeron 192, maioritariamente homes, pero varias mulleres tamén. Son ciclistas, algúns con licenza exclusiva para ese día e outros que pertencen a diferentes clubes, por suposto o departamental, pero tamén chegados de Betanzos, Burela, Arteixo ou incluso Asturias. A que se enfrontarán estes deportistas? A máis de 40 kilómetros de percorrido duro e exixente. O lugar de saída será o pabillón da Malata, e a hora prevista ás 9 da mañá. A partir desde aí, a comitiva desplazarase por Vilabuide, Montefontelo, Confurco, Penencia, Sanxurxo, Chamorro, Serantes, regresando de novo ao pabillón municipal, alrededor da 1:10. En todo ese itinerario haberá repechos importantes, saindo dende o nivel do mar e chegando ata os 240 metros. Ao longo de toda a ruta, por suposto, contarase cun servicio dun mecánico profesional para as BTT, que poderá solucionar calquera problema que aparezca na marcha. Tras o remate, haberá premios para os 3 primeiros do tramo libre, unha parte do percorrido que se abre o que cada un poida dar de sí. Tamén todas as mulleres que participen recibirán un agasallo especial e realizarás un sorteo de outros entre os asistentes. E como non todo vai ser pedalear, despois tempo para unha xuntanza entre os ciclistas, cunha comida nun restaurante próximo á zona de chegada que servirá para compartir experiencias e recuperar as forzas que quedaron pola estrada. Como sempre, recordar o uso obrigatorio do casco, cumprir co resto de medidas de seguridade habituais neste tipo de marchas. Esta ruta BTT é unha das citas que principiou con forza na cidade e consolidouse polo éxito de convocatoria que ten. Porta unha maior dureza que as marchas populares de fin de mes ou doutras citas organizadas pola entidade local. Ademais, os ciclistas teñen a oportunidade de percorrer fermosas zonas do concello e facelo practicando deporte. Só queda agardar que o tempo tamén se una a festa e
todo pelotón siga facendo do ciclismo o deporte dos domingos a mañá. Imos agora a falar de triatlón porque o luns falábamos dos éxitos de Javier Gómez Noya na proba das Series Mundiais en Madrid. Para ali o ferrolán non estivo solo. Competiron tamén noutras franxas de idade Camila e Melina Alonso e ambas conseguiron os seus obxectivos. As dous estarán no Europeo de Pontevedra a finais de mes. E ademais, a menor das irmás Camila tamén garantiu a súa clasificación para o Europeo da Xuventude de Polonia. Os éxitos do triatlón ferrolán o pasado fin de semana en Madrid non se quedaron só na actuación de Gómez Noya, nin moito menos. A canteira deste deporte, que tantas veces demostra o seu potencial, non fallou nesta ocasión e deixou uns resultados estupendos. Falamos do Clube Triatlón Ferrol en xeral e das irmás Alonso en particular. Foron dous días moi completos para Camila, que o sábado garantía a súa presenza no Campeonato de Europa da Xuventude e o domingo facía o mesmo para o iminente Europeo de Pontevedra, na categoría Júnior. Na cidade de Dolérez estará acompañada por Melina e pola súa compañeira no clube departamental, a extremeña Miriam Casillas. Principiamos o repaso por orden cronolóxico. Na primeira xornada, as olladas estaban postas en Camila Alonso. A departamental tiña ás 3:30 da tarde a oportunidade de asegurar unha praza para o Europeo da Xuventude do vindeiro mes de agosto en Polonia. E non fallou. O deportista local cruzou en primeiro lugar a liña de meta nunha proba baixa modalidade de super sprint. Aventaxou en 10 segundos e máis dun minuto as súas inmediatas perseguidoras. O control de Alonso foi tal que incluso puido reservar forzas para a carreira do día seguinte. Porque o domingo, ben cedo, as nosas tiñan outra misión non menos importante, a clasificatoria para Europeo Júnior de Pontevedra, a celebrar o 25 de xuño. O tridente do triatlón ferrol, isto é, Camila, Melina e a extremeña Casillas, debían cumprir os pronósticos para estar na cita continental. E os cumpriron con creces. No segmento de natación, as nosas foron posicionándose no grupo cabeceiro. Xa no tramo de bicicleta, as cousas quedaron máis definidas, nun circuito moi duro, con pendentes de ata 12% de desnivel. Coas favoritas agrupadas, afrontouse a segunda transición, deixando por diante unha carreira P moi aberta. Pese a ser unha clasificatoria nacional, ali estaban representantes italianas e portuguesas que subían o nivel e o ritmo. Foi precisamente unha das transalpinas a que finalmente se impuxo por diante da catalana Godoy e de Camila Alonso, que acadou o bronce. Melina entrou por detrás, quinta, xusto tras a súa compañeira Casillas. Sen embargo, unha reclamación eliminou a extremeña, aínda que estará de igual forma en Pontevedra por decisión da Federación Española. Grandes resultados, sen dúbida, para o triatlón ferrolán, para o clube local, que continúa vivindo un gran ano. As locais certificaron que están nun momento de forma óptimo e agora pensan xa en facer un bo papel primeiro no Europeo Júnior preto da casa e máis adiante na cita continental da xuventude. E o pasado luns falamos de que non fora un fin de semana moi bo para os nosos representantes no fútbol sala, pero foi especialmente para os de categoría absoluta, porque na base chegaron boas novas. O elenco Parrulo Alevín proclamouse campeón de España en Talavera de la Reina, un éxito para a base, para a canteira do fútbol sala departamental e tamén para este xoven equipo que tivo unha tempada magnífica. O grande, así redondeou a campaña o elenco Parrulo Alevín, o equipo da escola do clube departamental. Os rapaces foron este ano un auténtico ciclón, eleváronse para casa todas as competicións importantes nas que participaron. Primeiro Liga e Copa Locais, despois o Campeonato Provincial, triunfo tamén no galego e agora campeóns de España, aí é nada. Os ferroláns afrontaban en Talavera de la Reina, Toledo, a cita máis difícil, o nacional, ante outras das mellores canteiras de toda a xeografía española. Pero con bo xogo e sabendo sufrir nos momentos complicados que os houbo, a escadra adestrada por Roberto Testa gañou todos os seus partidos para gañarse o dereito a subir o máis alto do podio. O Parrulo quedou encadrado nun grupo de tres equipos, xuntos anfitrións, o Escola de Talavera e o Acrasala de Valencia. O obxectivo estaba claro, impoñerse nos dous compromisos para ser primeiros de grupo e xogar así a final do campeonato. E as cousas foron sobre rodas.
O primeiro día, vitoria ante os castelans manchegos por 9-5. O sábado, ante os levantinos, os nosos saíron de novo victoriosos, neste caso por 8-5, e clasificáronse para a final do domingo pola mañá. En fronte agardaba o representante de Castela e León, o Transportes TMR. Foi un encontro moi disputado, con moitos menos goles que nas citas anteriores.